leito. Iso é o que máis raro se lle fai ás autoridades que están investigando no caso. A familia non ten nin idea quen era. Na parroquia tampouco teñen nin idea quen era. Na funeraria tampouco. Agora haberá que agardar o exame que se lle faga a ese corpo para tentar identificalo. Nós, por suposto, estamos máis que pendentes deste misterio e fomos ali a ver que se sabe. Este ataque, agora falamos ca súa filla en directo para que nos conte que foi o que pasou, tanto amigos como familiares de Nucho comezaron a enviarlle mensaxes que eso parecía que Nucho xa tiña un pé máis noutro mundo que neste. Entón, que fixo Yanira? Dixo, papá, vamos a gravar unha mensaxe, esta que ides ver, para deixar a todo o mundo tranquilo. Te vai a diazo de calor malo, verdade? 42 grados máximas en Galicia, tanto en Ourense como na Arnoia. E ollo porque falábamos o venres de 138 concellos en alerta vermella pola Xunta de Galicia. Bueno, pois a Xunta de Galicia mantén activas as alertas vermellas, agora falamos de 46 municipios, pero aí está, está de los vendo no mapa, sobre todo municipios do interior da provincia de Lugo e tamén do norte da montaña de Ourense. Non só alerta vermella, tamén vedes o mapa que hai algunha que outra alerta laranxa e tamén amarela, así que moito ollo ca calor. Eu non sei se dormistes ben esta noite. Mira, eu a forza de dicilo é que estaba lembrando que foi a semana pasada ou a anterior, que falamos do mesmo, e eu dicía, ai, foi unha noite terrible, dormín fatal. Bueno, non quero quitarlle importancia, pero penso que a noite donte foi a peor da miña vida. Isto é o que tedes que facer vos mentre vedes a hora galega. Estamos hidratadísimos. Hidratarse. Se tedes parra na casa, seguro que vos decatastes de lo que está acontecendo este ano, que as uvas xa están collendo cor. É verdade. Comezaron a fines de xuño e xa agora, segunda semana de xullo, xa hai moitas que están máis escuras que cotío. En 4 minutos contamos vos que iso non é precisamente bo para o que ven despois. Non é bo? Non, xa veredes. Tamén quen é, así que queremos preguntarlle ao dono dese restaurante, Hugo García. Moi boas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Hugo, tal e como se ve nas imaxes, claramente a cara dese home, mirando incluso case a cámara. Eu soñei tantas veces con ser un aloitadores, saltar riba das bestas, salir de Sabucedo. Vou vos decir Non o farei claramente nunca, que non o Quique farei. Morales acaba de decir se pode tirar enriba de min para facer que me rapa. Xa lle dixen que non. Sería unha Por qué? Porque que temos que darlle paso ao tesouro, porque esta semana Non arrancamos... podes largalo todo, o sea, hai cousas que quedan aquí entre nós. Menos mal que non o largo todo. Menos mal. Por exemplo, ti sabes o tesouro doxe? Sei, Sabes que non podes dicilo? non podo dicilo. Veña, pois fai un paso, por favor, sen dicir o tesouro doxe. É un tesourazo e está na guarda. Compartido polos nosos amigos asturianos, frotou o miolo de pan, se che contarei a historia despois en Santo Andrés de Teixido. Cal é o resultado? 3-1. Ala vai, sí que frotou. Fas de 20 litros Oga, para ya. poñer aí detrás dos ventiladores. Oga, ya. E que nos dean un pouquiño. Fáeseme pequenos os ventiladores que temos aquí. Bueno, non é que nos preocupe as persoas que traballades padecendo a calor, é que a cousa ponse moi seria estes días e hai xente que ten que incluso mudar os seus hábitos reais de traballo porque é absolutamente imposible. Pensamos, ollo, imaginade aquelas persoas que traballan en lugares onde ademais das altas temperaturas fora tedes fontes de calor radiante. Imaginade o forno dunha panadería. Imaginade unha cociña estes días, moita paciencia con esa xente que traballa ali ou a xente que está nunha central eléctrica. Ou, que sei eu, obreiros que están estes días traballando no alto dunha obra, mesmo agricultores, os gandeiros, vos, cando tedes que ir a traballar algo na horta. Ou, fíxate, non pensara eu neses centros de traballo nos que hai moita humidade no ambiente. Claro, conserveiras, lavanderías ou a xente que está controlando os balnearios do país. Bueno, toda esa xente está a pasar fatal estes días e, de verdade, se tedes que parar un pouquiño, tomalo con moita máis calma, facedeo, porque o primeiro, sen dúbida, é a seguridade. Home, eso dende logo. Nos hoxe lembrámonos de un xa coñecido do noso programa que é xardineiro. E claro, coidar os xardíns a maior parte das veces é baixo.